A continuación, vostede vai ver unha reportaxe 2 veces seguidas. Tome as notas que precise. Nas escolas de fundación do século XVIII ensinábase a ler e escribir. E que pasaba no rural? Pois que se empezaba a sinalar os que non sabían escribir o seu nome. Por iso, moitos veciños nas aldeas contrataban ao mestre, que normalmente non era tal, para que lles ensinase as primeiras letras aos seus fillos. Nacían así as escolas de Ferrado. Delas, trátanos a seguinte historia. Antón ten 9 anos, pero xa hai 4 que lles axuda aos seus pais en todas as tarefas. Están prácticamente comezando os traballos do verán. Despois de sachar o millo e as patacas, aínda queda recoller a erva, segar o centeo e mallar. Os pais de Antón aproveitan unha visita de Amable, un veciño da parroquia, e pídenlle que lles lea unha carta que lles mandou un tío que está en América. Amable é labrego como a eles, pero sabe ler e escribir, e na época de menos traballo apréndelles as primeiras letras aos nenos e nenas da parroquia que os seus pais deciden mandar á escola. Amable dilles aos pais de Antón que este ano o cativo debería empezar na escola, e así, xa en pouco tempo, poderían deixar de depender del para ler as cartas que lles chegasen. Os pais de Antón xa falaran do asunto anteriormente e non fai falla moito para convencelos. Afortunadamente, as cousas semellan irlle ben ao tío de América, aínda que tampouco dá moitos detalles de como é a súa vida. Antón xa non pensa no que di a carta. Está imaginando como será o primeiro día de escola cando chegue o mes de novembro. A vida de Antón, como a de calquera neno labrego, non era nada doada. Pouco tempo para xogar e moito para traballar e para botar unha man nas tarefas do campo. Por iso tiveron tanto éxito as escolas de Ferrado, porque só funcionaban no inverno, cando a intensidade de traballo era menor no agro. Pero, por que se chamaban escolas de Ferrado? E quen eran os mestres? Chamábanse escolas de Ferrado porque os veciños lle pagaban ao mestre, a quen lle chamaban escolante, un ferrado de millo ou centeo por alumno e por temporada. Non era moito, pero é que o escolante normalmente era un labrego máis, ou un mariñeiro, ou un artesán que tiña unha instrucción moi limitada. Ou sexa, sabía ler e escribir, as 4 regras e pouco máis. Impartía as clases na súa casa ou na casa de algún veciño, en cuartos, en cociñas ou alpendres, case sempre en malas condicións. Paralelamente á extensión das escolas de Ferrado en Galicia, empezan a implantarse por toda España as primeiras escolas públicas. A principal diferenza é que as públicas tiñan un mestre titulado e case sempre mal pagado polos concellos. Os distintos gobernos liberais durante todo o século XIX aprobaron unha serie de leis que configuraron a rede escolar pública. A máis importante foi a Lei Moyano de 1857, que establecía a obrigatoriedade do ensino para os nenos de entre 6 a 9 anos e prevía unha escola pública en cada cabeceira de concello. Á altura de 1855 créanse 1136 escolas públicas en Galicia. A maioría eran temporais e non contaban con locais específicos. Daquela non había estradas, nin autobuses, nin colexios rurais agrupados como a este de Guitiriz. E aínda que na cabeceira do concello existise unha escola pública, os nenos non podían ir e vir andando todos os días no inverno desde as aldeas máis lonxanas. Daí a importancia que tiñan as escolas de Ferrado que había en tantas parroquias, sobre todo aquí, na provincia de Lugo. Hoxe vai ser o primeiro día de escola para Antón. Non dormiu moi ben pola noite. E, aínda que coñece ao mestre e sabe que é amigo dos seus pais, preocúpalle que aprender as letras sexa moi difícil e que os rapaces máis vellos se metan con el. A nai falou cunha veciña do mestre para que lle dea a Antón todos os días un prato de caldo. Despois, o neno comerá o que leve, un pouco de pan, un chourizo cando haxa, ou cunha tallada de touciño. Por ese prato de caldo ao día, os pais de Antón terán que irlle axudar a esa veciña unha semana na sega do ano que ven. Pero hoxe, Antón tamén vai estrear os zocos que lle trouxo seu pai da feira de Guntín.
Cando os probou non quixo dicir nada para que non lle fixeran levar os vellos á escola, pero xa lle deu a impresión de que eses zocos lle quedaban grandes demais. Vai a manía que teñen os pais de mercar todo para as medras. En tal caso, tanto ten. O que non pode é presentarse o primeiro día de escola cuns zocos rotos e vellos. Iso sería unha vergoña. Ao pouco de saír da casa, Antón decátase de que efectivamente os pés lle andan bailando dentro dos zocos. Agora sabe que por riba os pais vanlle rifar por dicir que lle quedaban ben cando os probou. Leva unha hora andando e aínda lle queda un bo treito para chegar ata a casa do mestre, pero élle imposible seguir. Ademais, se chega así, coxeando, vanse rir del os outros nenos e rapaces da escola. Non pode comezar con tan mal pé. Por iso, decide dar volta, pedirlles perdón aos seus pais e a ver se lle curan rápido as vexigas dos pés e lle compran outros zocos novos e máis pequenos. Estes haberá que gardalos pro ano que ven. Hoxe vemos na televisión noticias de pais que denuncian que os seus fillos teñen que andar case 1 kilómetro para chegar ao autobús escolar. Moitos galegos de certa idade ao escoitar isto sorrín porque recordan que cando eles ían á escola tiñan que andar 4 ou 5 kilómetros para ir e outros tantos para volver. Nas escolas de fundación do século XVIII ensinábase a ler e escribir. E que pasaba no rural? Pois que se empezaba a sinalar os que non sabían escribir o seu nome. Por iso, moitos veciños nas aldeas contrataban a un mestre, que normalmente non era tal, para que lles ensinase as primeiras letras aos seus fillos. Nacían así as escolas de Ferrado. Delas trátanos a seguinte historia. Antón ten 9 anos, pero xa hai 4 que lles axuda aos seus pais en todas as tarefas. Están prácticamente comezando os traballos do verán. Despois de sachar o millo e as patacas, aínda queda recoller a erva, segar o centeo e mallar. Os pais de Antón aproveitan unha visita de Amable, un veciño da parroquia, e pídenlle que lles lea unha carta que lles mandou un tío que está en América. Amable é labrego como a eles, pero sabe ler e escribir, e na época de menos traballo apréndelles as primeiras letras aos nenos e nenas da parroquia que os seus pais deciden mandar á escola. Amable dilles aos pais de Antón que este ano o cativo debería empezar na escola, e así, xa en pouco tempo, poderían deixar de depender del para ler as cartas que lles chegasen. Os pais de Antón xa falaran do asunto anteriormente e non fai falla moito para convencelos. Afortunadamente, as cousas semellan irlle ben ao tío de América, aínda que tampouco dá moitos detalles de como é a súa vida. Antón xa non pensa no que di a carta. Está imaginando como será o primeiro día de escola cando chegue o mes de novembro. A vida de Antón, como a de calquera neno labrego, non era nada doada. Pouco tempo para xogar e moito para traballar e para botar unha man nas tarefas do campo. Por iso tiveron tanto éxito as escolas de Ferrado, porque só funcionaban no inverno, cando a intensidade de traballo era menor no agro. Pero, por que se chamaban escolas de Ferrado? E quen eran os mestres? Chamábanse escolas de Ferrado porque os veciños lle pagaban ao mestre, a quen lle chamaban escolante, un ferrado de millo ou centeo por alumno e por temporada. Non era moito, pero é que o escolante normalmente era un labrego máis, ou un mariñeiro, ou un artesán que tiña unha instrucción moi limitada. Ou sexa, sabía ler e escribir, as 4 regras e pouco máis. Impartía as clases na súa casa ou na casa de algún veciño, en cuartos, en cociñas ou alpendres, case sempre en malas condicións. Paralelamente á extensión das escolas de Ferrado en Galicia, empezan a implantarse por toda España as primeiras escolas públicas. A principal diferenza é que as públicas tiñan un mestre titulado e case sempre mal pagado polos concellos. Os distintos gobernos liberais durante todo o século XIX aprobaron unha serie de leis que configuraron a rede escolar pública.
A máis importante foi a Lei Moyano de 1857, que establecía a obrigatoriedade do ensino para os nenos de entre 6 a 9 anos e prevía unha escola pública en cada cabeceira de concello. A altura de 1855 créanse 1136 escolas públicas en Galicia. A maioría eran temporais e non contaban con locais específicos. Daquela non había estradas, nin autobuses, nin colexios rurais agrupados como este de Guitiriz. E aínda que na cabeceira do concello existise unha escola pública, os nenos non podían ir e vir andando todos os días no inverno desde as aldeas máis lonxanas. Daí a importancia que tiñan as escolas de ferrado que había en tantas parroquias, sobre todo aquí, na provincia de Lugo. Hoxe vai ser o primeiro día de escola para Antón. Non dormiu moi ben pola noite, e aínda que coñece ao mestre e sabe que é amigo dos seus pais, preocúpalle que aprender as letras sexa moi difícil e que os rapaces máis vellos se metan con el. A nai falou cunha veciña do mestre para que lle dea a Antón todos os días un prato de caldo. Despois, o neno comerá o que leve, un pouco de pan, un chourizo cando haxa, ou cunha tallada de touciño. Por ese prato de caldo ao día, os pais de Antón terán que irlle axudar a esa veciña unha semana na sega do ano que ven. Pero hoxe, Antón tamén vai estrear os zocos que lle trouxo seu pai da feira de Guntín. Cando os probou non quixo dicir nada para que non lle fixeran levar os vellos á escola, pero xa lle deu a impresión de que eses zocos lle quedaban grandes demais. Vai a manía que teñen os pais de mercar todo para as medras. En tal caso, tanto ten. O que non pode é presentarse o primeiro día de escola cuns zocos rotos e vellos. Iso sería unha vergoña. Ao pouco de saír da casa, Antón decátase de que efectivamente os pés lle andan bailando dentro dos zocos. Agora sabe que por riba os pais vanlle rifar por dicir que lle quedaban ben cando os probou. Leva unha hora andando e aínda lle queda un bo treito para chegar ata a casa do mestre, pero élle imposible seguir. Ademais, se chega así, coxeando, vanse rir del os outros nenos e rapaces da escola. Non pode comezar con tan mal pé. Por iso, decide dar volta, pedirlles perdón aos seus pais e a ver se lle curan rápido as vexigas dos pés e lle compran outros zocos novos e máis pequenos. Estes haberá que gardalos pro ano que ven. Hoxe vemos na televisión noticias de pais que denuncian que os seus fillos teñen que andar case 1 kilómetro para chegar ao autobús escolar. Moitos galegos de certa idade ao escoitar isto sorrín porque recordan que cando eles ían á escola tiñan que andar 4 ou 5 kilómetros para ir e outros tantos para volver.